O euro foi unha estafa para os pobos do sur, para as clases populares en xeral, e se isto non se recoñece, se non se analiza e se non se evalúan as consecuencias que tuvo, a Unión Económica e a Unión Monetaria que están proxectando desde as institucións europeas vai agrandar aínda máis as diferencias e vai traer máis pobreza e máis exclusión social. No debate de hoxe, o presidente do Eurogrupo planteaba as vellas receitas de sempre, non facía alusión a reformas estruturales que hai que seguir facendo, reformas laborais, reformas das pensións. Nós todo isto xa o coñecemos e sabemos que o que significou foi unha extorsión das clases populares e poñer fin a conquistas ou poñer en retroceso as conquistas sociales acadadas por anos e anos de loita da clase traballadora. Por outro lado, houbéranos gustado que o señor Juncker, no seu discurso, na súa intervención, fixera propostas de como facer políticas para rescatar as persoas da pobreza, para impedir que siga habendo cada vez máis pobres e que siga habendo cada vez máis situacións de exclusión social, que nos dixera que políticas van facer para crear postos de traballo, para recuperar empregos dignos, para que hoxe a saída da crisis non signifique que cada vez haxa máis traballadores e traballadoras pobres, e tamén nos gustaría que nos dixera como vai facer para que o campesiñado teña un precio que remunere o seu traballo ou para recuperar e manter unhos servicios públicos de calidade, como pode ser a enseñanza ou como pode ser a sanidade. E tamén nos gustaría que nos dixera como van facer para que os povos, as clases populares, non teñamos que pagar unha débeda que non é nin máis nin menos que a débeda da banca que nos repercute ou que nos endosaron á ciudadanía.